Somos a JS Automation International en Shenzhen, China. 15 anos de experiencia en automatización industrial. Esta é a nosa máquina de prensado offline. Insira pins flexibles ou ríxidos dos conectores na PCB. Non precisa soldar. Adopta un sistema de detección de presión de alta precisión. Visualización en tempo real da presión. Fiable e fácil de operar. Ofrecemos solución personalizada. Congratulámonos coa súa consulta.